Ver agora como se poden mesturar a aventura, os rallies e os coches históricos. Disto saben moito Julio Álvarez e Javier Figueiredo. Os dous veñen de completar o rally de históricos máis prestixioso de Europa, o Rally de Montecarlo. Unha cousa é facer un rally de regularidade, outra cousa é facer un rally de regularidade no Montecarlo, outra cousa moi distinta é facer un rally de regularidade con un vehículo vello e no Montecarlo, e outra cousa moi distinta é facelo con un coche tan pequeniño como é o Mini Cooper con 998 centímetros cúbicos e 56 cabalos. É rally, é aventura e un pouco de tolería. Teno todo, o Rally de Montecarlo de históricos cumpre coas expectativas xeradas nos seus participantes. Julio Álvarez e Javier Figueiredo conseguiron rematar a finais de xaneiro a última edición do Rally de históricos máis prestixioso de Europa. A ventaxa que ten o Rally de Montecarlo histórico a día de hoxe sobre os outros rallies é que conservan moitos encantos do rally original do Montecarlo. Ainda conserva o que é a etapa de concentración e conserva despois as etapas de clasificación e as etapas de regularidade propiamente ditas. O rally moderno do Montecarlo xa non conserva esa etapa de concentración e os distintos puntos de saída do rally. Viñamos de Barcelona, outros viñan de Oslo, de Reims, de Turín e de Mónaco. Moitos non podemos participar no rally no seu momento e agora coa versión histórica pois brindasenos esa oportunidade de poder facelo. Houve moitos que me chamaron a atención, desde os Lancia Stratos hasta os múltiples Renault Alpine A110 1600 que había ali, pero sen dúbida un dos que máis me gustou a mí foi o Saab 99. Un dos cabalos que me chamou moitísimo a atención porque viña de Oslo e os participantes de Oslo saliron xa os xoves pola mañá. Eu penso que é unha auténtica aventura vir desde tan lonxe con dous cabalos e logo a maiores facer todas as etapas que compoñen as zonas de regularidade das que estaba composto o rally. En total foron 2000 km de continuas complicacións, 5 días de competición cunha media máxima establecida pola organización en 50 km por hora. 50 km por hora nunha carretera de bo firme e seca, pois é moi doado de cumprir, pero agora se che empezan a meter horquillas enlazadas en pendientes do 20% e eso cuberto de xeo, pois xa non é tan doado de cumprir. Con un coche como este si é moi complicado facelas. Logo para baixo, se queres recuperar un pouquiño, inda que a nosa clasificación non nos importaba demasiado polas limitacións do coche, pois tes que correr. Sobre todo a última noite, que cando xa pensábamos que o rally estaba prácticamente rematado, que xa só quedaba a mitad dun treito, encontrámonos con os 8 ou 9 kilómetros en plena noite con moita néboa e que apareceron totalmente xeados e colleunos coas rodas nese momento sen cravos, que por certo non levábamos ningún xogo delas, e foi unha baixada moi complicada solamente pensando en rematar. Habíamos feito xa casi 2000 km de rally e Xavier máis eu o único que pensábamos era non podemos fastidiala nos 8 últimos kilómetros. Así flashes que se me veñan á cabeza, pois posiblemente o que é subir a rampa de saída do Montecarlo ali en Mónaco, no porto de Mónaco, un saúdo para García, ou mesmo a entrada no último parque texado, xa sabendo que o rally que se rematou e que estábamos no final, pois son dos mellores momentos. O percorrido da etapa de concentración, que foron 800 km con 17 horas seguidas dentro do coche, e logo un pouco toda a parafernalia do rally, co ambiente que hai en tramos clásicos do Montecarlo de velocidade, como poden ser Burcet, San Bonnet de Foix, Saint-Jean-en-Royans, e logo a etapa final, a noite máxica do Turiní, que, bueno, eso é totalmente recomendable para calquera aficionado, non só xa aos vehículos históricos, sino a calquer tipo de coche. ...255 coches dos 320 participantes conseguiron rematar a proba. Julio e Javier finalizaron no posto 144. Coche fantástico. Coche, ainda que parece que hai tan pequeniño donde o vemos, non deu ningún problemiña. Pese que foron 2000 e pico kilómetros por carreteras, como falábamos antes, cubertas de xeo, o coche moitas veces cargado, porque como podedes observar, leva unha vaca da época coas súas rodas no teito por se as condicións climatolóxicas se volvían máis adversas e tiñamos que facer un cambio de neumáticos. Home, da nosa participación nos partíamos
como desto obxectivo de terminar, de cubrir todo o recorrido. Ademais de cada obxectivo, quedamos na primeira parte da táboa, na metade para arriba, con un Austin Cooper MK1 do ano 66 e con 56 cabalos. Quedamos por diante de moitos vehículos moito máis modernos, de máis cilindrada e máis potencia, sobre todo. Por lo tanto, a valoración non pode ser que máis que positiva. Se me falas de cifras, estaríamos moi cercanas aos 7.000 euros, que gran parte xa se van no que é o tema da inscripción. Sí, independientemente de eso, o sea, hai que aforrar, sacar os cuartos de onde sea, pero eu considero que son unhas vacacións moi ben pagadas, o sea, é unha maravilla. Era a segunda participación de Julio, a primeira de Javier. Ningún dos dous dubida que o Rally de Montecarlo é unha experiencia irrepetible. O Montecarlo histórico é algo que se debería facer unha vez na vida, sinceramente.